Bosque de Galicia. Ambas carreiras están controladas polo Comité Galego dos Xuíces da Federación. Moi boas, estou aquí na Cidade de Cultura, en Santiago de Compostela, para participar na carreira Camiño das Letras. Este ano non estarei nos 15K, como fixen sempre, deixo vos subido do ano pasado por aí arriba. Estarei na carreira de 5 km. Como aínda non estou 100% recuperado, pois irei acompañando a miña irmá, que tamén vai correr. Irei tirando por ela a ver se conseguimos un ritmo de 5:30, aínda que ela ve que é moi rápido, pero vamos a intentalo. Así que nada, vamos empezar a cantar, que quedan 15 minutos, cantar un pouquiño. Pois xa estamos con miña irmá. Eu dito, a ver se conseguimos ritmo de 5:30. O como ves? Mala. Eu creo que está por conseguir. Así que nada, vamos a acabar de cantar e xa, pa saída. Para todos y para todos, vamos, vamos, vamos. Miguel amigo, vamos. Pois ata aquí o que foi a carreira Camiño das Letras, versión 5K, con victoria para Francisco Ascanio en 16 minutos e 31 segundos e Patricia Viadel en 19 minutos e 55 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 97 e 21 da categoría, con un tempo de 28 minutos e 29 segundos, a un ritmo de 5:41 km. O obxectivo, aínda que non acadamos o ritmo de 5:30 que dixen ao principio do vídeo, para min o obxectivo está conseguido, xa que a miña irmá pensaba que íamos acabar nun ritmo de 6 km e aínda que a segunda volta se lle estaba facendo bastante longa, acabamos ben e mellorando o ritmo que ela pensaba. O
percorrido eran 2 voltas pola Cidade da Cultura e o Bosque de Galicia. Creo que o circuito é bastante rápido, que só ten unha pequena subida pola zona do bosque e no resto pódese dar zapatilla tendo o comezo, xa que a saída é moi ampla. A distancia polo reloxo foi de 5,1 km. O prezo por participar foi de 5 euros e os puntos positivos, pois boa información da carreira, 2 distancias a escoller entre 15 ou 5 km, ampla zona para aparcar, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, avituallamento final moi completo e un ano máis con degustación de ternera gallega, servizo de fisioterapia, duchas a 1,5 km, quedan algo lonxe, pero creo que son as que están máis preto. Diploma finisher que teño por aquí. E de agasallo daban este libro que se titula Rúas de Ida, descubrindo a paixón polo viño, de Antonio Pardines e Manio Moreira, na que o protagonista se chama Miguel. Que mensaxe me queredes mandar? Deixo de correr e me poño a descubrir a paixón polo viño? Os puntos a mellorar, pois eu non notei nada en falta, pero como isto sempre o gravo uns días despois para recoller información e intentar comentar todo o que pasou na proba, pois polo que vin e que non me decatei, houbo corredores que colleron medallas que se iban entregar aos cativos ao finalizar as súas carreiras e como consecuencia houbo rapaces que quedaron sin elo. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.